21 imaxes en branco e negro compoñen esta exposición de persoas con parálise cerebral que a Federación Aspace achega ata o 20 deste mes de xullo ao hall do Pazo Provincial. E, ademais, eu creo que temos que sensibilizar a sociedade, tamén esta exposición fotográfica logra ese obxectivo, e logo tamén un grito pacífico, tranquilo, sereno, pero forte, moi rexo, que plantexa que teñen todas as capacidades para vivir en igualdade neste mundo no que vivimos. O obxectivo principal desta mostra é algo moi importante, dar a coñecer e visibilizar as persoas con parálise cerebral. E un pouco o obxectivo ese, visibilizar, dar a coñecer, que se nos coñeza, que se coñeza o colectivo e que se coñeza a entidade, as entidades e as oportunidades que estamos brindándolle a este colectivo de persoas. Entón, moitas gracias por acollernos e esperamos que vos guste. Unha mostra composta por imaxes da vida cotiá deste colectivo. Entornos, situacións que están en familia, cos seus irmáns, como se posicionan na autodeterminación, como queren as persoas con parálise cerebral que os demás as vexan, as súas tomas de decisións, como queren vivir con autonomía. Se queren coñecer máis sobre a parálise cerebral e axudar a integración das persoas que teñen a mesma, non perdan esta exposición itinerante ata o 20 de xullo no hall do Pazo Provincial.